Seguinte punto é proceder á elección da mesa do Parlamento, mais, co permiso das súas señorías, quixera dirixirles unhas palabras de saúdo dende esta miña máis que efémera situación de presidente desta Cámara. E ben sei que non presido a fase inicial desta sesión constituinte por méritos propios, nin persoais, nin tampouco electorais, senón por unha conxunción de circunstancias biolóxicas e cronolóxicas que dan lugar a que eu sexa o máis vello de todas e de todos nós. Inda así non me resisto, ou non me non resisto, como escribiría Álvaro Cunqueiro, a confesarlles que tiven que vencer a malsán tentación de aproveitar esta tan efémera situación para declarar disolta esta Cámara e provocar así a convocatoria de novas eleccións, coa convicción de que os resultados xa serían moi diferentes hoxe dos do pasado 21 de outubro. Mas non se alarmen as súas señorías, esta é unha brincadeira non propia de min nin deste acto, pero sí máis propia dun ollo de vidro que, como todos vostedes saben, é unha obra satírica, unha alegoría satírica de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, non? Que cando menos a algúns de nós e algunhas de nós sempre está na nosa memoria e presidindo toda a nosa conducta cívica e político ao longo da nosa existencia. Gostaría que fose así para todas e todos os membros desta Cámara, tendo en conta que incluso existe unha institución creada pola Xunta de medallas que levan o seu nome e que en algunha ocasión lamentablemente teñese dado a personas que o difamaran durante a Guerra Civil, como fora o caso de Moure Mariño, que denunciaba ante os americanos cando tivo que marchar ao exilio: "Aí vai ese rojo separatista", pero deronlle unha medalla a Castelao. E ben sei tamén que esta prerrogativa de disolución da Cámara está atribuída á Presidencia Executiva na lei da Xunta do seu presidente, coido que no artigo 24. Mais ese ou esa presidenta ou presidente ten que ser investido por esta Cámara. E aínda non o foi. Entrementras, coido que unha vez rematada esta sesión, esta Cámara será a único poder plenamente constituído. Entrementras estaremos na situación que no dereito canónico público, se non me lembro mal dos meus estudos de dereito, con don Paulino Pedret Casado, se rotulaba como aquelo de vacante apostólica e sedis, e polo tanto todos os poderes ten esta Cámara, podría disolver. Podremos abrir un debate sobre esa cuestión, si a Cámara a partir de mañán podría disolverse, autodisolverse e convocar eleccións. Hai un tema interesante para os especialistas en Dereito Constitucional e en Teoría do Estado, aínda dentro do deseño constitucional existente. Pero tampouco tomen como unha provocación, non pretendo que o señor Núñez se frustre nos vindeiros días e non poda lograr renovar a súa presidencia do goberno, aquelo que eu malsanamente tamén chamara a Brigada de Demolicións de Limpeza Étnica e Ecocidio, pero que retiro inmediatamente por non ofender. Esta brincadeira, señorías e señores cidadáns que están no público, non crean que é simplemente tal. Sérveme para afirmar algo moito máis serio, non? En sede parlamentaria. Afirmar a miña convicción de que compre restablecermos o rol sobranceiro que lle corresponde á Cámara de Representantes, que ostenta o poder legislativo, sobre o goberno, ao que a Cámara inviste a través do presidente e confírelle o poder executivo. Esa é a relación de poderes non só do deseño famoso liberal, pero liberal do tempo da Ilustración, non do neo, nin do neocon de Montesquieu, como é ben sabido, é unha vulgaridade dicilo, pero que é o congruente co deseño constitucional vixente no Reino de España. Un deseño parlamentarista e non presidencialista. De maneira que eu Se me permiten abusar desta condición de o máis senior, o máis vello de todos e de todos, que cada día me parezo máis a un ollo de vidro, porque cada día me aproximo máis da cova na que todos acabaremos por razóns de idade. Pois exhortalos a que teñamos en conta que temos ante nós un triple reto, non? Primeiro, de ser a institución, como digo, sobranceira na xerarquía dos tres poderes. Que os grupos parlamentarios non sean correas de transmisión nin do goberno, no seu caso, nin das direccións executivas dos partidos, senón que sean representantes dos cidadáns. Somos os únicos e as únicas que somos elegidos directamente por sufragio universal. Non así o presidente da Xunta, que é elegido por esta Cámara. A responsabilidade súa ante os electores é indirecta, só en canto deputado. A responsabilidade de todos os membros, cando non se cumpren os compromisos electorais, son moito máis directas por parte de todos e todas nós que por parte do Poder Executivo. A segunda é sermos a auténtica Cámara de Representantes, que non se pode decir de nós eso que foi tan voceado ao longo dos últimos tempos polas rúas de todo o ámbito do Estado, que non nos representan. Que non teña que acontecer como hoxe, cando chegamos aquí e hai afora do Parlamento, na Rúa do Hórreo, unha concentración de manifestantes, de cidadáns agredidos pola estafa das preferentes, como tantas outras cousas, e que teña que estar a policía protexendo o Parlamento dos cidadáns, cousa absolutamente absurda e que é a inversión dos valores democráticos. E, finalmente, practicarmos a ética por diante e como fundamento da política, cando menos os homes e as mulleres que formamos parte do grupo parlamentar que até agora foi extraparlamentar e aínda é, mentras non tomemos posesión. Así o creemos, así o facemos e así exhortamos a todos e a todas vostedes a facer. Fago votos, polo tanto, porque así sexa na práctica institucional, aínda que como bo galego son moi escéptico á vista sobre todo dos prolegómenos desta posta en marcha da legislatura, de que efectivamente sexa así, sexa miro por todos e todos nós. Pero, e remato, saben vostedes que a condición de idiosincrasia galega do escepticismo non leva aparellado que sexamos un país de vacas e de habitantes máis mansos que as vacas, senón que é un país que leva séculos loitando por dous valores primordiais, a liberdade individual e a liberdade colectiva, como pobo e como nación, tal como se di nunha das estrofas do himno oficial da nosa nación, do himno galego, na letra de Eduardo Pondal. E remato esta prédica, pido disculpas se molestei a alguén, e vou desaparecer rapidamente. Ou sexa, remedando a don Ramón María del Valle Inclán, que nunha tertulia no Café Derby, no tempo da República, falaba el sempre, apenas deixaba falar a ninguén. Nun momento que fixo unha pausa, un xovenciño que tiña moi interés en falar empezou a falar, o xoven parou un momento para beber un pouco de café e don Ramón María dixo lacónicamente: "E aprovechando que este joven se ha callado para sempre", e xa non o deixou falar máis. Isto é o que me comprometo a facer agora. Por lo tanto, procedamos á elección do Parlamento, perdón, da mesa, o Parlamento está electo, conforme aos artigos 4.2 e 36 do regulamento. Por lo tanto, o reparto de papeletas sei que está feito, entón non hai que facelo. Sigo o guión. Se me trabuco será o guión que o está trabucado, porque ainda non me trabuco tanto como para non seguir o guión. Entón, correspóndeme, seica, explicar o procedimento. O procedimento consiste en que haberá tres quendas de votación. Existen tres papeletas. Para que non nos trabuquemos, facemos, ou está feito, como nos países africanos despois da decolonización, cando había moito analfabeto, que puñan papeliños de colores diferentes para que non se trabucasen, non? Entón, pois hai unha papeleta branca que para a primeira quenda de votacións, que se escolle ou elíxese ou vótase exclusivamente ao candidato ou candidata á presidencia do Parlamento. Por lo tanto, a presidente ou a presidenta. Eu sempre dixen o ou a presidente, porque Tamén digo cliente e tamén digo paciente, non paciente, pero en fin. Ese é o primeiro. Na segunda quenda é a papelita branca. Na segunda quenda sí que en troques se votan simultaneamente a vicepresidencia primeira e a vicepresidencia segunda. É un papeliño amarelo. Teñan moi en conta que está establecido que cada un de nós, deputados e deputadas, só podemos votar a un nome. Aínda que o Partido Popular, con 41 votos frente aos 18 do PSOE, ben podería repartir a votación a dous candidatos distintos por 20 e 21 deles e copar a mesa do Parlamento. Xa sei que non o vai facer.